Benvidos e benvidas a Radio Allariz, concretamente a Falamos do Noso, a saga do Risco. E imos a todo risco neste programa, concretamente a terceira entrega, o terceiro episodio, o terceiro capítulo, e seguimos dando voltas polo percorrido vital de don Vicente. Antes de entrarmos xa no miolo da cuestión, dúas voces máis, as voces da sabedoría, do coñecemento, da arte, da creatividade, en boca de, por exemplo, Ánxeles. Benvida, Ánxeles, que tal? Gracias, e organização na presentação. Pois sí, señor, aí falou ben. A inestimável voz e coñecementos de Toño, que tal, Toño? Moi ben, estupendamente. Pois iso, con iso xa e un biscoito xa podemos, creo que, entrar de cheo na cuestión. Ben, pois capítulo 3, isto non vai coller a forma dunha teleserie, pero case. E aquí temos a un Risco xa que continúa coa súa formación, pero aparte desa formación xa o temos casi dado de alta na Seguridade Social, non? E a piques de xubilarse. Tamén, moi ben. Pois, que son os límites de hoxe, sí, neste terreo, non? Que vai máis ou menos de pode ser dende 1900. Sí, con 16 anos, ímolo coller con, vale, 16 anos, il nacera no 84. Polo tanto, en 1900 ten 16 anos, e xa un bacharel, con moi boas notas, con moi bons resultados académicos, e algo hai que facer. Remata o bacharelato, e ora que? Pois bueno, parece que había unha especie de sino aí. A familia tiña unha tradición relacionada co mundo do dereito, co mundo das leis, e el, pois, parece que era o que tiña que seguir tamén o ronsel dos seus devanceiros, non? E así foi, con 16 anos, pois casi que recién cumpridos, pois decide estudiar Dereito seguindo a tradición familiar. O seu avó, o seu pai Antonio, xa fora tamén abogado, o seu curmán Sebastián, tamén abogado, despois sería máis cousas, entre elas presidente da Real Academia Galega, pero tamén abogado de formación. E, bueno, o que nos podemos preguntar son os motivos de por que Dereito, aparte deste. Digamos, había unha tradición na familia, pero, bueno, na sociedade burguesa daquel momento, ter un título en Dereito daba prestixio, non? E, bueno, pois esa pode ser unha das razóns. Pois Santiago quedáballe tamén relativamente cerca de Ourense, pode ser tamén outro motivo, pero, bueno. Falamos do seu comezo aos 16 anos, e non quere dicir que fora un superdotado, sino que era esa idade a que se iniciaban. Sí, nesa época, claro, rematábase o bacharelato, ensino secundario, rematábase con 16 anos, e despois había outros 6 anos de carreira, non? De feito, el vai a rematar con 22 anos. Era aínda moi novo, pero xa era un licenciado en Dereito. Por certo que non lle debía gustar moito aquelo, non? Non lle debía gustar, non? Cando se ve Xosé Fernández, que xa levo citado aquí varias veces, o terei que citar máis veces, porque eu creo que é o mellor biógrafo que hai, inda que ele se presenta como experto no Risco mestre, no Risco pedagogo, e de feito escribiu un libro de Risco mestre de mestres, pero que é moito máis que eso. Eu creo que é unha auténtica biografía no que, gracias, se vamos seguindo, podemos chegar a saber hasta o que merendaba Risco cada día, non? A mí me parece unha obra extraordinaria. Pois, eso, Botou eses 6 anos estudiando Dereito, pero algo que a él non lle gustaba. De feito, el nos di o que iba, que incluso deixou algunha para setembro. Súas notas eran de aprobado raspadiño e incluso en algunha ocasión. Ben é verdad, e hai que lembralo tamén, que estudiou por libre. O cual parece que na época era algo bastante habitual. A min chamaba a atención que incluso en medicina, na que hai un componente práctico importante, había xente que polo menos algunhas das asignaturas as facía por libre. En nas outras facultades o número de no libro este de Xosé Fernández se dan datos empíricos sobre a cuestión e parece que era moi moi habitual estudiar por libre, ir a Santiago solo de cando en vez para facer exames parciais ou traballos, ou presentar traballos ou cousas así, e os exames finais, claro, que eran os que definían o curso, non? Pero bueno. A min interésame moito isto que che escoitamos moitas veces de que el non é o único dos escritores galegos, intelectuais galegos, que inician unha carreira pero que non lles gusta a carreira, que é un pouco por imperativo familiar ou de outras circunstancias, pero logo que non exercen esa carreira. Hai máis, non? Ou por outras motivacións. Hai máis desertores da carreira para ser artistas de outro xeito. Ou por outros motivos, sí, o de Risco, claro. Inda que o de Risco, bueno, o de Castelao, non? Que posiblemente sexa o máis coñecido, sobre todo porque Castelao soubo vender como el sabía facelo, non? Dicindo que estudiara medicina por amor ao seu pai, pero que nunca chegara a exercelo por amor á humanidade, non? Claro, de Castelao, ademais, hai moitas máis anécdotas deste tipo. En certa ocasión, nun discurso político que estaba facendo, alguén tuvo unha indisposición e lle dixeron, el que estaba facendo uso do micro, que avisara a ver se había algún médico. Entón Castelao: "Hai algún médico por aí?" E alguén lle tirou da chaqueta eso, pero claro, pero ti non eres médico, non? E así. Pero hai algún outro caso máis, o de Cuevillas, por exemplo, non? Que tamén chamativo, que na súa tradición había, na súa familia había tradición de farmacéuticos e el estudiou farmacia, porque parece que estaba abocado a iso, pero nunca chegou a exercer porque tampouco aquelo iba con el, non? O de Risco o deixei para o final porque non se pode ser tan taxativos con Risco, non? Porque inda que realmente é así, que el nunca exerceu como primeira profesión, como primeira ocupación de abogado, o que sí é certo, na Fundación Risco temos a placa que puñan os abogados na entrada do seu despacho, unha plaquiña metálica de abogado. E tamén hai recollido nos anos 30 algún anuncio, é dicir, que vendía a súa empresa, claro, que era unha empresa que pois a vendía na prensa da época, na Nosa Terra, na Zarpa, aparecen unos recuadriños, despacho de abogado Vicente Risco, abogado, ofrecía servicios, inda que eu creo que nin il mismo era moi consciente de que era así, aparte que a estas alturas xa andaba metido en outras moitas cousas, e bueno, o de abogado. A min gústame todo isto porque faime pensar e faime trasladar esta situación de fai 100 anos a situación actual, cuánta xentiña hoxe ao mellor non fai unha carreira sin querelo por imperativo de pais, paternal e maternal. Non lle gusta esa carreira, logo dedicas a outras cousiñas, pero gústame tratar este tema porque me parece que é un tema habitual que vivimos frecuentemente. Sigue pasando, eu creo que nós cos tres temos que ver, ou tivemos que ver co ensino, somos conscientes, non, de que se pode orientar, pero nunca forzar. No, ao final, claro. Ao final é o rapaz ou a rapaza o que ten que decidir en función dos seus intereses, do seu gusto, das súas capacidades, e nunca se o debe forzar, non? Eses rapaces que van forzados, ao final o fracaso está cerca está deles, casi que asegurado, non? Por lo tanto, si sirve para algo. O meu comentario obviamente é unha deformación profesional. Como mestra que fun, teño moita preocupación por estas cousiñas, pero vexo que en todo caso Calquera que sexa a carreira que se escolla, nunca se perde o tempo. O Risco non perdeu o tempo No. e tuvo tempo aínda para dedicarse Porque se á sabe, súa verdadeira vocación. Sábese o que non é. É dicir, e iso é tamén aprendizaxe. É Sí, no, e de feito lle foi útil porque o currículum que tivo que presentar para entrar na Escola Superior, da que agora falaremos, valorou o que el daquela xa tuvera o título de abogado e tuvera dous títulos de mestre, do que agora tamén falaremos, non? Que lle serviron para despois facerse a titulación superior. O sea que andoulle ben. Estivo co dereito, non? E tamén ligado á facenda. Claro, porque unha vez que remate en 1906, xa é un licenciado en Dereito, xa é abogado, pero si non iba a ir por aí ao seu exercicio laboral, algo había que facer. E eu me imagino que aquí tivo que ver moito o seu pai, que era funcionario de Facenda, e algúns amigos do seu pai, sobre todo algún da Comisión de Monumentos, que tamén traballaba en Facenda, e que lle abriron a porta para que o xove abogado entrase na Delegación de Facenda de Ourense, donde vai estar escasamente 3 anos. Eu creo que ademais lle deron o peor dos postos que lle podían dar a Risco, o de levar o libro de rexistros. Algo mecánico, algo así moi encargar o que entraba, tiña que anotar o que entraba e o que saía. O sea, alguén ca mentalidade de Risco, carácter espiritual que tiña de todo e tal, pois dedica todo o día facendo números, apuntando no libro o que entrou, o que saliu, o que tal. Tuvo que ser unha tortura para ele, e non me extraña que non aguantara ali máis de 3 anos. Malia que seu pai e algúns amigos do seu pai traballaban ali tamén, e bueno, estaba nun ambiente, digamos que cuasi familiar, non? Pero bueno. A min todo isto recórdame a Pessoa. Pessoa, Pessoa. Sí, porque Pessoa tamén foi un escribiente, realmente, un oficinista. Tiña unha oficina de traducción e cousiñas, pero no fondo latía unha imaginación de escritor e latía tamén unha figura. A min é que pregunto, Antonio, a Hacienda estaba no mesmo sitio que está hoxe? Seguramente non. En Ourense, quero dicir. Sí, o edificio non, da non sei. Hacienda. Eu creo que ese edificio, pero non sei por qué tiña unha referencia que algo tuvo que ver cun antigo convento ou algo así. Pero non o sei, non sei moi ben. Ou se estaba cerca dali. Bueno, é un dato que se De todos os xeitos non importa. Eu o que quería decir é que eu estou me imaginando a Risco tal cual as caricaturas que vos mesmos tendes na fundación. Estou me imaginando a Risco así, igual que me imagino a Pessoa por Lisboa adiante, imagino a Risco por Ourense adiante con esa figura tan característica. A min chama moita atención esta disyunción entre, primeiro, estudante de Dereito que non exerce como estudante de Dereito salvo nun período moi pequeniño, un home cheo de imaginación e de humanidades que exerce como, eu que sei, como oficinista en Hacienda. Anotando, pero, facendo anotando, igual que Pessoa traducindo e anotando. Pero, sin embargo, vexos como uns personaxes literarios, Pessoa por Lisboa e Risco por Ourense. E se mo permitides, gustaríame ler un poemiña de Cabanillas, de Ramón Cabanillas, Home. un poemiña con unhas ritmas así caricaturescas, que fala desta figura que eu me estou imaginando, porque este contraste de son literarios en sí mesmos, solamente velos son literarios. Ramón Cabanillas tiña unha gran relación con Risco, de feito, foi o que leu o discurso de réplica a entrada de Risco na Academia Galega. Sobre a licantropía era o discurso pois, a réplica, o discurso a deu Cabanillas. Sí. Pois que a min este poema de Cabanillas Lee, lee, lee. paréceme tan caricaturesco como a caricatura. Se houbera outro Cabanillas en Lisboa, faríalle o mesmo a Pessoa. Eu estou comparando moito as dúas figuras. Sí, xa falamos. Parécenme semellantes, sí. Falamos outro día. Dos contactos entre é que cuanto máis me adentro, son unha gran descoñecedora de Risco, pero canto máis me adentro, máis pesoiana me vexo en Risco e máis risquiana me vexo en Pessoa. Bueno, é así unha non cousiña. se pode dicir dunha maneira máis fermosa, por Risco favor. tuvo unha relación intensísima Comentámolo tamén con Pessoa. Con Pessoa. Solo aí hai un punto, non digo un punto negro, sino un punto escuro, no sentido de que lle falta luz. De como remataron as relacións, non? Porque despois incluso o Risco vai a viaxe a Portugal a visitar ao seu amigo Pessoa e de repente as cartas están publicadas con un estudio, por certo, extraordinario de Delfín Caseiro. A min gustaríame lelas tamén, en algún momento, en algún programa, algunha carta desas. Ah, pois está na fundación. Hai un libro, están Hai un libro na fundación. Sí. Vale. Pero digo que despois dunha relación moi moi intensa, aparte estaba toda a cuestión do saudosismo por medio, claro, pois de repente córtase, pero brutalmente, non volve a haber relación ningunha entre elas. Algo moi forte tivo que pasar. Non sabemos o que. Eran personaxes particulares, calquera deles. Entonces, calquer cousiña podería ser. Imos co poema. Lemos o poemiña. Dice, a ver si vos recoñecedes, sería ideal que, pero non pode ser. Pola radio non se pode ver, pero si tuveramos a caricatura diante, é ideal. Despexada e outra frente que di: "Por dentro anda xente". Ollos de meniño, inquedos, por debaixo duns quevedos con cristais dos que non falla quen pense que caben ben, e aínda máis no arco da ponte de Ourense. Mirando o ceo moi tesa, unha nariz feita a presa, unha boca onde non sabe ni onde non empeza ni onde acaba. E no queixiño un burato, como se os dentes dun rato lle pegaran un belisco a risco. Que fermoso. É moi fermoso este poema, é moi caricaturesco. É caricatura en palabras. Sí, vedes a rima que é forzada, é como se quixera apuntar os lentes, Pero non ten o nariz. Non ten un punto quevedesco. Totalmente. O mentón que sae pa diante, ou a enruga isto. Pero sabemos que Risco Os lentes que non cabían no arco da Os lentes que non collen no arco da ponte de Ourense. Grande. Este buratiño no queixo, no papo, que parece un buratiño feito por un rato, que deu un belisco a risco. Vedes esa rima caricaturesca Eu forzada? Sumaría a outro, estaba pensando agora cando escoitaba o poema no Marcial. Marcial Suárez tamén exerceu todo tipo de profesións. Tamén. De feito, do que máis viviu casi foi de traductor. Marcial falaba varias linguas, pero sabía latín e grego, era un gustazo falar con il, non? Grego, sobre todo, gustáballe moitísimo o grego é unha lingua extraordinaria. Pero viviu de menesteres máis prosaicos, non? Despois facía teatro, pero tamén estaría nese Nese perfil, non? Nese perfil, sí. De menesteres prosaicos mentras a imaginación para ir vivindo, bulía, bulía. Pero despois o meu non é eso, o meu é isto, outras modas de Heliogábalo, ou estas outras historias que contaba, o acomodador, non? Estas cousas tan bonitas que el nos contaba. Pero tamén tuvo que dedicarse a cousas moito máis prosaicas. Pois bueno, sí. Pois a Risco tamén lle pasou, entraría tamén nese grupo, non? Unha caricatura para un mestre da caricatura como foi Risco tamén, que é un dos textos máis non sei se tes, no, é simplemente mencionar porque supoño que virá cando falemos do porco de pé, que a Non deixa de ser unha caricatura tamén. A don Celidonio, cando di don Celidonio é gordo e artrítico, é preciosa. Os rapaces gostan desta, eh? Non ten cerebro, sino que ten unha ten un unto derretido que lle deita pingotas bastas. É moi bonito tamén o texto. Claro, é que todo o porco de pé é unha alegoría, non? Sí, unha alegoría con palabras. Unha sátira, unha alegoría satiresca. Eh? Non sei, se non existe, as palabras inventadas son boas. Non temos por que Satírica, claro. Sí. Satírica, pero non sei por que ahora me cadraba mellor satiresca, non? É máis bonita que satírica. Burlesca e así. É máis trovadoresca, cousas, claro. Inventar palabras para eso están, son flexibles. Abrimos absolutamente. Son como chicle, abrimos unha sección palabras inventadas. Sí, exactamente. É que hai que inventar palabras. Neologismos risquianos, Trump. Pum, aí van. Genial. Bueno. Seguimos entón. Deixámolo xa nesa curta vida laboral na que se supón que cobraba todos os meses, para eso iba ali a sentar números, e cando chega o ano seguinte, no 10 o deixa xa. E a principios do 11, cando empeza o curso de 1911-1912, Síntese atraído pola docencia, o que vai ser xa a súa profesión definitiva, non? Hai unha primeira fase de formación, que ahora imos tratar algo delo, e despois xa a fase profesional, non? Na fase esta inicial de formación, a verdade é que isto nos explica por que se creou a Escola de Estudos Superiores de Madrid, porque en un ano non se podía facer un mestre, pero se facía. Se facía. Risco sacou o primeiro título de mestre elemental nun curso, entre 1911 e 1912. En solo un curso. No Instituto Xeral Técnico de Ourense. Claro, con eso o nivel dos mestres, pues, sería o que era, O que non? era, claro. Por eso se creou esta outra institución, para formar a mestres que despois exerceran con máis profesionalidade, non? E no curso seguinte, no 12-13, sacou o título, neste caso en Pontevedra, na Escola Normal de Pontevedra, de mestre superior xa. Mestre superior. Co cual, en 2 anos, tiña dous títulos, mestre elemental e mestre superior. E ora parece que ele atopara xa a súa ubicación, non? Que isto era o que ele quería facer, dedicarse ao ensino, á pedagogía, e chegoulle a oportunidade porque se daban varias circunstancias. Se daba circunstancia da súa formación, xa era abogado, da súa formación específica, xa era doblemente mestre, mestre elemental e mestre superior, e eso, na instancia para acceder á escola, aparte da proba de acceso que había que facer, puntuaba moito, non? Con tan poucos anos, xa era abogado, xa tiña dous títulos de mestre, pois eso lle facilitou moito a entrada na escola superior, que era onde il realmente quería ir. Entre 1913 e 1916, durante 3 anos, cursou en Madrid na Escola de Estudios Superiores de Magisterio. Esta era unha escola que había moi pouco tempo que se creara. Cando chegou o Risco había poucas promocións pasaran, non lembro exactamente cuántas, pero facía solo 4 ou 5 anos que estaba funcionando a escola superior. E a súa función era crear mestres e inspectores. Mestres e inspectores. Era a súa formación. Era unha escola de mestres de mestres. Mestres que despois iban a exercer de mestre, non? Tiña varias vantaxes. Era difícil entrar. O proceso selectivo era forte, pero tiña ventaxas que saían con praza directa. Os que saían titulados que saían con praza directa. E isto na época tiña un gran valor porque, claro, a maior parte das escolas, estamos a principios do século XX, estaban no medio rural, a maior parte da poboación era rural. E os mestres tiñan que ir a onde os destinaban, o máis probable, ao medio rural. Se tú saías con praza directa, pois as escolas normales de magisterio, os que se formaban na escola superior, estaban nas cidades. Co cual, claro, para moitos era unha gran vantaxe, non? Poder quedarse na cidade. E ademais con plaza directa, sin ter que andar recorrindo a concursos nin a cousas destas. Non? Bueno, a escola tiña un gran prestixio, entre outras cousas porque algúns dos seus profesores tiñan sido xente moi ilustre. Risco tuvo moita relación con Luis de Hoyos, que influiu nel sobre todo en materia de etnografía. De Hoyos era un gran etnógrafo. Ideolóxicamente estaba moi próxima á Institución Libre de Enseñanza, que era o gran movimento innovador nesa época, non? Tiña moito que ver con isto. É que Con Luis de Zulueta, non? Zulueta foi tamén dos grandes referentes de Risco. Algunhas das biografías de Risco din, e algúns dos biógrafos recoñecidos, din equivocadamente, eu non sei se por aquelo de arrimar a brasa a súa sardiña, non? Pero que tivo como mestre a Ortega y Gasset. Non é certo. Non. Non. Desmentimos que Ortega Gasset non é certo. Fora mestre, non? Del non, del non. Non, Ortega fora mestre na escola superior, na Escola de Estudios Superiores, pero cando cursa Risco xa non era, xa non era. O que si é verdad é que Ortega y Gasset, Risco tuvo un gran aprecio e unha gran admiración por Ortega y Gasset e un trato moi intenso, eso sí, pero non foi mestre, como a veces eu creo que dunha forma un tanto interesada se lle ten colado a Risco, non? Sí. Que foi discípulo de Ortega y Gasset, non, discípulo no sentido estricto, non foi. Non foi, non? Pero non importa tanto, sino o que importe é que estuvo en contacto, senón, sí. Bueno, con Ortega y Gasset estaría en contacto, non foi o seu mestre, pero eso non importa tanto, o que quero dicir, importa que Risco, de algún xeito, viviu, mamou un pouco as ideas da Institución Libre de Ensinanza. E iso para, non sei, para min, a 100 anos despois, sigue sendo un referente para seguir, pero tamén un referente para preguntar por qué neste momento na ensinanza non están os principios da Institución Libre de Ensinanza, aínda sendo algo do século pasado. Por exemplo, cousiñas como que a Institución Libre de Ensinanza trataba de instruir, pero tamén de educar o carácter, ou a meta é a formación total da persona, cuidas o desenrolo do corpo, pero tamén o do espírito. E cousiñas así que hoxe non se levan a cabo. Hoxe estamos nunha casilla do ordenador, or da ensinanza. Ollo. Asignaturas, materias que hasta entón eran de segundo rango, apenas existían, como podía ser a música, como podían ser as manualidades e tal, as elevaron á categoría de asignaturas importantes. Se facían moitos talleres, moitos obradoiros para fomentar este tipo de actividades. A cuestión de xénero, que a estas alturas a veces ainda parece que temos que estar plantexando, pois era algo que eles xa daban por suposto, é que non podía haber unha escola normal para homes e unha para mulleres, nin despois nas escolas os nenos por un lado e as nenas por outro, eso non podía ser. E a aplicación da lógica. Eso estaba. Eu atopei estes días, preparando un pouco o programa, unha referencia que me chamou moito a atención por o paralelismo que hai a Xoan Vicente Viqueira. Ah, sí. Viqueira coincide con Risco en moitísimas cousas. Viqueira foi tamén pedagogo, non? Aparte de escritor e tal. Por certo, si dedicou o Día das Letras Galegas hai uns cantos anos. Pero coinciden neste tipo de cuestións, a cuestión de xénero, unha única escola, a cuestión da lingua como ferramenta habitual que se debía de cuidar nas escolas, a cuestión de o teren sempre a referencia do medio no que se atopaba a escola, non? Claro, non poden ser os mesmos contidos os dunha escola rural, nos que os nenos se desenvolven, as súas referencias son dese tipo, que dunha escola urbana, non? No que hai outro tipo de referencias. Xa comentamos co do plan pedagóxico. O plan pedagóxico. No programa anterior comentamos todo isto. Claro, que lle encargaron a Risco, non? Bueno, pois é outra referencia importante. Chamoume a atención. A desgraza foi porque naceron casi pola mesma época, debíanse levar solo 2 ou 3 anos, pero por desgracia para Viqueira morreu moito máis novo. Demasiado. Viqueira morreu creo que con 30 e pico anos, non chegou a coñecer a República. El que se sentía republicano e morreu antes de... Era unha persona de esquerda, non? Ideolóxicamente aí estaba máis distante do Risco. Pero bueno, non chegou a coñecer a República porque creo que morreu uns anos antes. Non sei se morrería incluso no 30 ou por aí. Bueno. Sí, é que iso é que non sei, por deformación profesional, obviamente, a min gustaríame insistir no asuntiño. 100 anos antes, Institución Libre de Enseñanza, onde Lorca e moita outra xentiña bebeu todo o que beberon, todo tan libre. Hoxe continuamos, sí, con esas historias de o medio, a educación da formación integral da persoa, pero estamos encasillados un pouquiño na tecnoloxía, no ordenador, na programación. E penso que non somos herdeiros da Institución Libre de Ensinanza cando deberamos de selo. Bueno, É unha opinión particular Sí, no, que igual non ten moito sentido, pero que me gustaría porque A educación digital ten tamén o seu contexto, quero dicir, se cadra faltan bases como as das que estás falando ti, desa formación integral, non? Da globalidade, alma e espírito, que seguramente Risco xa o tiña hiperdefendido. Hoxe prefírese un ordenador, hoxe prefírese que teñas competencia digital, que é moi importante, porque se non és nin sequera nativo digital, non te formas, parece que estás fora do presente. Eu estou apoiando o que estás dicindo, vale? E estás vendo que a hora de, non sei, simplemente de crear os rapaces, de crear, están dependentes moito da Non teñen oportunidades, hai moi poucas oportunidades. Eu estou mirando máis cara ao pedagogo, cara aos mestres. Tamén, pero Miro máis cara aos mestres, é dicir, os mestres de repente a súa didáctica está en cubrir unha casilla do ordenador, nada máis. Plan, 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 plan. Que é necesario a educación digital, claro que sí, pero non podemos someter a programación, a didáctica dun mestre a unha casilla digital. O mestre ten que ser máis libre. Nestas épocas cortaron a liberdade, non existe. Sí, mira, Pero bueno, Risco foi un gran educador. Non, é así, clarísimamente. Un apuntamento breve. Dicía antes que era máis ou menos coetáneo. De feito, Viqueira era 2 anos máis nove que Risco. Naceu no 86, Risco no 84. Pero morreu moi novo. Noviño, sí. Morreu no 24, o sea que tiña 30 e pico anos, non? Co cual, pois, Perdeuse aí un Claro. Ao fío do que ti estabas comentando, hai unha cuestión que eu teño escoitado moitas veces e me parece que é así, non? Que os mestres sempre tomamos como referencia os mestres que tivemos para afianzalos ou para negalos, en algún caso para negalo. Eu non quero facer o que facía este, que isto non tiña sentido. Ahora, en cambio, sí que me gustaría ser un mestre como foi aquel que eu tiven, que aquelo sí que era un mestre, aquelo sí que. E ese é un principio que se debe ter moi en conta, porque eso influe moito na responsabilidade dos mestres, non? Os mestres crean unha referencia, influen moito nos seus alumnos, non? Para ben ou para mal. Para ben xo fan ben e para mal. Como dicía Ángeles, claro, esa é a cuestión, non? E Risco foi un mestre. E Risco foi un mestre e moi apreciado e moi apreciado polos seus alumnos e alumnas. Aí está. Que as cales il traballaba moitísimo non só dentro da aula, senón tamén fora da aula. E organizaba moitísimas viaxes, lles propuña moitísimos traballos de investigación. De feito, hai 3 ou 4 anos fixemos aquí na facultade de, bueno, no que é agora na Facultade de Ciencias da Educación, ui, unha exposición de traballos feitos por alumnos e alumnas de Vicente Risco, unha cousa realmente unha bonita, faceta ¿no? a coñecer de Risco. Sí. A súa faceta como profe, como pedagogo, sí. Claro, é como que incentivador dos soños dos alumnos. Claro, fantástico, é que non? Que non se coñece Risco así. Non. Que va. Pero aí vou chegar agora seguindo a liña esta, non sei como vamos de tempo, sí. Bueno, remata en Madrid, vense para Ourense e entra como profesor na escola de magisterio na Escola Normal de Magisterio de Ourense. Antes, sí que deixei unha cousa, cando remata en Madrid, fai unha especie de tese que se perdeu. Curiosamente se perdeu, pero que despois recuperou xa fora nun traballo sobre Castro Caldelas. Unha monografía geográfica é o título. Castro Caldelas, monografía geográfica, que despois utilizou no Seminario de Estudios Galegos cando il era o director da sección de etnografía e folclore, non? Estableceu un modelo, digamos, para facer este tipo de estudios poliédricos, no que diversos especialistas traballaban sobre un mismo tema, e este foi un dos casos. Por certo, que comenzou algo parecido sobre Allariz. Un estudio parecido que eu tiven nas miñas mans, que mo pasou o Antón, e que agora obviamente está depositado na fundación, que é onde ten que estar, e que, bueno. Coñeceremos algunha vez? Sí, no, se pode coñecer, porque está digitalizado, quen queira coñecelo, simplemente o pide e sin máis, non? Ben. Pero a min chámame moito a atención a metodoloxía que seguía Risco, que era un gran aforrador de papel. Utilizaba todo o papel que tiña disponible. Conta, conta. O iba collendo e despois o utilizaba, non? Entón, para aproveitar ben o papel, a veces despois sucedía todo o contrario. Il cuadriculaba o folio: aquí vou escribir sobre isto, aquí sobre isto e aquí sobre isto, e facía unhas cuadrículas. Depois lle pasaba como a veces, a mí me ten pasado algunha vez, supoño que a vos tamén, non? Con algúns alumnos que copian as preguntas e van deixando xa o espacio que máis ou menos calculan que lle pode levar a resposta, o cual é unha mala práctica, porque a veces non chega e a veces se queda escaso, non? Pois a Risco lle pasaba exactamente igual. Habrá que dicir aos alumnos, O título do apartado e despois a veces tiña máis información da que el contaba e non lle entraba ali, e outras veces lle pasaba xusto ao revés, que o deixaba en blanco ou casi en blanco. En esto de Allariz, nesta que está inconclusa, evidentemente é unha obra inconclusa, pois lle sucede isto, non? Está na fundación e se pode, Pues se pode ver, está sin acabar, pero se pode ver. Que saiban os radiointes que está na fundación, Sí. que debe ser moi interesante. E que ademais está digitalizado e, vaya, non é ningún problema para consultalo. Vale. Entre 1916 e 1945 é a primeira etapa de Risco na Escola Normal de Magisterio de Ourense, como profesor de Historia, durante un tempo incluso sería director da escola. Pero durante ese tempo estou deixando a un lado intencionadamente as referencias biográficas, porque eu creo que deberemos, mentre era pequeno fomos levando un tempo as cuestións biográficas e a cuestión formativa, non? Escolar e tal. Agora eso estámoslo deixando, pero nesta época casa, por exemplo, non? Algo teremos que dicir ao respecto, e outro tipo de cuestión. Entonces teremos que adicar outro programa ou parte de outro programa a rematar o seguimento biográfico, non? Pero bueno, durante este tempo, no que é na parte máis académica, seguindo ca cuestión académica, nos anos 30 cursa por libre na Facultade de Filosofía e Letras de Santiago. Por certo, unha facultade, a miña facultade, é a túa facultade. Non a miña, non a miña. Non, ti xa eres de outra xeración. Que se inaugurara moi pouco antes, se inaugurárase en 1922. O sea que cando o Risco estudiou Dereito en Santiago aínda non había a Facultade de Letras. Se inaugura no 22, non? Cursa tamén por libre materias relacionadas ca historia. Cursa arte, cursa paleografía, prehistoria, historia antigua, pero o cuestión sobresalientes. Agora gústalle. Claro. Ahora En Dereito aprobado xustiños, incluso algunha pase templo, e ahora todo sobresalientes. Ahora entrou nas Estaba na súa terra, estaba no seu ámbito, onde il se atopaba cómodo, e malia a estudiar por libre, pois saca enseguida as asignaturas adiante. E isto lle valeu o expediente tan bo que sacou para lograr unha bolsa e facer unha viaxe pensionada pola Xunta de Ampliación de Estudios. Unha viaxe por centro a JAE, non? Sí. Que como aparece en español, a Junta de Ampliación de Estudios. Isto lle sirve para facer un viaxe. Por certo, que nesto coincide tamén con Viqueira. Viqueira tamén foi pensionado da JAE. Esa viaxe por Centro Europa que el tamén describiu en Mitteleuropa, non? Ese libriño tan fermoso. Este libro que todo mundo bota pestes contra él, Ai. por pesado, por aburrido, No. por non sei que máis, por tocho, din, por aí. Sin embargo, É maravilloso. Que fai falta? Un profe que colla anaquiños, cos seleccione e cos deletree a quen sexa, os alumnos, os radiointes, a quen sexa. Pero é maravilloso. Mitteleuropa literalmente significa Centro Europa. Centro Europa en alemán, Centro Europa. Pero a Risco lle serviu para titular esa, en principio, crónica de viaxes, pero que é moitísimo máis con a crónica de viaxes. El non só se limita a describir o que vai vendo, sino que o valora. Claro, e aí é onde está a grandeza E pensa, da obra. Claro, e pensa, aquí hai filosofía. Eu atopei a maior parte da filosofía de Risco acá, neste libro. Que sucede? Que lelo así, de repente, de golpe, non pode ser. Darllo a calquera non pode No. ser. Necesita dun divulgador, dun traductor, que vaya poñendo os párrafos no aire, que vaya desentrañando. Eu vin aí a relación que el tivo co marxismo, a relación que tivo con Tagore, mil cousas. Un libro que está ilustrado en algún momentiño. Fai dibuxos. Hai dibuxiños de Risco, que non sei tamén se a maioría da xente coñece esta faceta de Risco como debuxante. Nós temos publicado na Fundación a obra gráfica de Risco, que tamén se pode acceder a ela facilmente. Claro, é unha faceta, eu coido que é descoñecida para a maioría. Algúns, obviamente, non coñécena, pero chama moita atención. Cicais isto daría para outro programa, porque igual temos que rematar pensar en Mitteleuropa para outro momentiño no pensamento de formación e de que ten acá este homiño. Sí, eu creo que Homiño con todos os respetos, claro. Ideas, Sí, por suposto. ideas básicas nas que vai ser o pensamento posterior de Risco, que aparecen xa de alguna forma, si non definidas totalmente, pero si xa se vislumbran aí, non? O irracionalismo, non? O rexeitamento do racionalismo mediterráneo, que é unha constante na obra de Risco. Empeza aí. Non hai que esquecer que Risco estivo ali durante a República de Weimar, pero xa se estaban empezando a dar algúns movimentos que conducirían a polaridade posterior entre o nacionalsocialismo e o comunismo, non? Claro, a Alemania acababa de salir perdedora da Primeira Guerra Mundial, e Rusia era un dos países vencedores, pero en Rusia dende o 17 había un réxime comunista. En algúns textos, Risco non rexeita así radicalmente o comunismo como movimento social. Claro, pero cando se chega ao posicionamento ideolóxico, o marxismo, a dialéctica marxista fundamentalmente, non? A dialéctica, bueno, igual mellor o deixamos para outro día. Sí, eu penso que é un programa que merece a pena adentrarse no pensamento de Risco, na dialéctica de Risco, a través deste libro, pero para outro programa, de outro estilo, me parece, porque é un descoñecido. É un libro descoñecido. Sí que o é. E se alguén o coñeces, enseguida lle pongo o calificativo de tocho. E me disparo, así como fai ahora Xavier. Pego un tiro se teño que ler este libro. E eu diría: Non te pegues un tiro, escoita algún profesor que cho divulgue e que cho explique. Sí. A fuxida de Risco cara ao atlantismo e cara ao mundo celta e tal, ven de aí. Moitas das cousas que ve aí non lle gustan. Dice: "Non, isto leva á decadencia", claro. Pouco despois Risco vai escribir un libro, La decadencia do Occidente, non? Pero as bases atópanse xa. O nacionalismo. O nacionalismo. O nacionalismo aparece neste libro dunha maneira tan linda, tan perfecta, tan ben escrita, que merece a pena, xa que estamos nunha nación que é Galiza, merece a pena saber que é o nacionalismo desde os lentes de Risco, desde eses quevedos que son grandes como os ollos da ponte de Ourense. Claro, o que pasa é que alguén despois, bastante desinformado, Pois aí está. Fixo unha lectura errónea deso, non? E tratou de buscar vencellos entre Risco e o nacional Sí, a teoría socialismo da raza que se e demais, estaba empezando a difundir nesa época, non? Pero claro, nada que ver, non? Pois a eses Hai que recomendarlle o libro. Que lean, Copias de que lean o Mitteleuropa. libro, sí. Para todos. Sí, como libro de cabeceira, pero lido aos anaquiños. Completo non. Cada noite un anaquiño para pensar. Estamos acostumados aos libros de ficción e iso non é ficción. Este é un libro de filosofía, de política, E hai de que costumes. E hai que ter madurez para facer unha boa lectura E hai do que ter libro. madurez para unha boa Por eso lectura. falas da divulgación e da orientación A través e dun dos mestre. cicerones. Claro, e Risco fuxe, a fuxida de Risco está clara, non? Igual que facían os románticos. Románticos que non lle gustaba o cielo no que a estaban, razón, fuxían cara a outras épocas ou cara a outros lugares. O exotismo, claro. Eso fai no Risco tamén. Fuxe cara a outro Oriente. Algún día teremos que falar do orientalismo en Risco, non? Aparece acá. Está claro, por eso. Aparece acá. Por eso, porque o Mediterráneo non, que aí solo cosa, pero a razón, mira onde nos levou. Todo este entorno do Mediterráneo que se guiou por a razón durante tantos séculos levounos á grande guerra, a máis grande guerra que hasta entón houbera nunca. Entón, para que vale tanta razón? Habrá que buscar sustento en outras posibilidades a marxe da razón. E iso forma parte do pensamento de Risco, non? O racionalismo non nos vai. O Mediterráneo non nos vai, cuna do racionalismo. Onde vamos? O atlantismo, o mundo celta, Oriente. Oriente tamén lle gustaba moito aos románticos, non? Na fuxida, Sí, era unha na fuxida que facían a Oriente. E cando non podían ir, escribían libros de cartas. As cartas persas, as cartas... Claro, Que maravilla. claro. Sí. Si queredes Bueno, rematar o programa, deixademe decir algo, porque eu sigo fascinada. No, ainda temos, ui, Ai, temos vai. que cortar esta sección, pero Esta sección. no, pero digo Vale, que queiras. Sí, porque eu sigo fascinada coa figura de Pessoa e coa figura de Risco. Teño aquí unha definición de Eugenio D'Ors de Risco que me encanta. Dice: "Una breve figura con gafas, de aire cansino y estudioso". Bueno, aire cansino, sí. O que eu recordo realmente era así, pero claro, eu recordo un Risco cerca dos 63 anos, así de cansino, camiñaba moi despaciño, non sei de mozo como Me sería. parece que esta faina cando era mozo, esta descripción de D'Ors é de cando era mozo. De cando era Gafas mozo. tiña xa cando era mozo, non? Supoño. Sí. Aire cansino, sempre. como era Desde tan moi flacucho. pronto, nos primeiros retratos que hai de Risco xa anda Arquivo Como era tan fotográfico deles aí, flacucha sempre e incluso andaba así un pouco doblado, non? Paréceme que andaba así un pouco encollido, porque era moi flacucho, estudoso, non hai máis que velo, non? Porque era por libre, facía yo que lle gustaba, sacaba adiante con moi boas notas. É Telecinco de Risco, pero encántame a Telecinco dos escritores. Ah, porque de que susto me Telecinco acabas de dar. Porque da Telecinco dos escritores sale a súa literatura. Ah, vale. Detrás desta figura así Bueno, de lente de ollo de ponte, xa dixemos escóndese Mittel Europa. Dil que de neno nin corría moito, non? Andaba pegado aos pantalóns do pai sempre. Vai correr un pouco por aí. Daba dous pasos, xa corrín. Aire cansino, non Aire ves? cansino, sí. Perfectamente. Pois para que o aire cansino non se nos transmita, imos facer unha pequeniña pausa, pequeniña. Pois ese aspecto cansino do que falamos, que parece que caracteriza, cando menos, o físico, porque está claro que o seu espírito de traballo non. No. Podemos casi que ir rematando. Sí, solo un par de apuntamentos breves para deixar esta parte. Entre 1945 e 1949 Risco fai unha paréntese e márchase a Madrid de novo como profesor de paidoloxía e de organización escolar a Escola de Estudios Superiores de Madrid, na que se formara, como xa vimos, uns anos antes, non? Rematado este período, volta a Ourense entre 1945 e 1954, volve de novo a Escola de Magisterio de Ourense, non? E aí se vai a xubilar en 1954 e dende aquela reside na rúa de Santo Domingo e sigue impartindo ensino, solo que o imparte nas tertulias, que algunha vez tamén teremos que falar delas, das moitas tertulias, algunhas que el mismo promocionou e outras que eran amigos del ou xente que para el eran referentes e que paga pena igual tamén en algún momento pois facer un paseño por Ourense e polas tertulias nas que participou o Risco. Morreu no ano 63, está enterrado aquí en Vilanova, no? No cementerio de Arriba. Ahora que falaches de tertulias, que saibades que tomei en serio iso de saber se queda un rexistro oral de Risco, e poñéndome en contacto co Arquivo Sonoro Galego, deronme a mala nova que eles non teñen registrado nada. Non hai nada. Nada de nada. Pois é unha mágoa. É unha mágoa, digo, por ser tertuliano, por ser conferenciante, Sí, claro. por ser unha persoa, o cal me extraña moitisísimo, pero bueno, será así. Sí, incluso o tempo que estuvo en Madrid participou tamén en algunhas das tertulias importantes da Lidia, sí. En Ourense eu teño referenciadas, moi, aparte das coñecidas, teño algunha outra que eu nin siquiera sei exactamente onde estaban. A maior parte estaban no Progreso. Sei que había por ali algúns cafés teatro, destes que tiñan cuplés e cousas destas, que Risco dicía que eses sempre iban a última hora da noite, porque cando xa empezaba a facer frío era un sitio que ali sempre había calor e que se estaba ben e que había un ambiente así moi distendido e tal, pero debo ter unhas seis ou sete referenciadas, sí. E que Aparte do Novelti de E que sen abondar na cuestión de Otero, sí. De Otero hai rexistros, hai conferencias. Sí, de voz, sí, pero claro, pero bueno, que imos facer? No Consello, que é onde teñen o registro, nada, non? Correcto. Bueno. Bueno, pois con esta pequena mala nova, a ver si houvese un descubrimento destes, como se descobren vestixios arqueolóxicos de grande interese, a ver se a voz, que agora coa inteligencia artificial poderíamos incluso reproducir, sería alucinante. Pero de momento aquí quedamos. Basta, só temos a inteligencia natural. De momento estamos que hai. E a tecnoloxía, ves, a tecnoloxía non nos está axudando. Que pena. Unha pausiña, va. Pois eu creo que foi un programa cumprido, é sempre o que se pretende, dar información, divulgar, dar a coñecer a figura de Risco e todo adubado por notas de pura literatura e creatividade, con unha pesoiana aquí como pode ser Ángeles. Bueno. E non sei se queredes dicir algo máis ou xa dicimos. Ata o próximo programa. Pois ese é o noso desexo, que nos Cos lentes de Risco nos ollos, como arcos de ollos de ponte. Adeus. Adeus.